Ola, soy Xulio, son veciño deste pobo que está ás miñas costas de Vila de Rei, son educador social e actualmente traballo en recursos humanos nunha empresa en Santiago. Tomei a decisión de formar parte da candidatura do BNG por varias razóns. A máis evidente é que este concello considero que necesita e precisa dunha regeneración urxente, unha regeneración de líderes que aporten novas ideas e novos proxectos para os veciños e veciñas. Podemos centrarnos en áreas como a social ou a cultural onde apenas existen actividades. É a movilización dos propios veciños o que en moitas ocasións xenera este tipo de eventos, pero non parte de iniciativas do noso concello. Podemos ver tamén o sector servizos, onde cada vez están máis mermados para os nosos veciños e veciñas. Creo que somos o único concello de toda a comarca da Limia que a día de hoxe non dispón de un banco. Por todo isto, e por outras moitas razóns que vos iremos contando ao longo desta campaña, o día 28 de maio tedes a oportunidade, ou ben, de seguir con esta dinámica de deixadez que levamos nos últimos 16 anos, ou darlle a oportunidade a un partido novo, con moitas ganas e con moita ilusión de facer cousas polos veciños e veciñas de Trasmiras. Por iso, o día 28 de maio, pensa o ben, reflexiona e apoia o BNG de Trasmiras.